Lamentablemente o Partido Socialista de Galicia sigue agarrado a ese sanchismo que nada bo trae para Galicia. O señor Xosé Ramón Gómez Besteiro ten que rachar xa con ese Partido Socialista e pedirlle a Pedro Sánchez que por dignidade convoque xa eleccións. E o máis lamentable é o Bloque Nacionalista Galego. O Bloque Nacionalista Galego e Ana Pontón ten que deixarse xa de tweets e de comunicados. E o que ten que facer é pedirlle, exixirlle a Pedro Sánchez que convoque eleccións. Xa rachar con ese apoio ao goberno de España que tanto lle está dando o Bloque Nacionalista Galego, e xa non só o goberno de España, si realmente o Bloque Nacionalista Galego quere deixar de ser cómplice do Partido Socialista da corrupción, ten que rachar con todos os gobernos que está apoiando en Galicia, que non son poucos, tanto concellos como diputacións. Esa sería o verdadeiro favor que lle faría á cidadanía o Bloque Nacionalista Galego. Mentras non rompa co Partido Socialista, son cómplices desta corrupción que cada día está asolando a España e a Galicia. Escoitamos a este goberno de España falar de fango, falar de corrupción e falar de bulos. O fango é o que están xerando eles. Cada día está chegando o cuello e tamén, por desgracia, está xa asolando España. Pedimos urxentemente que se remate xa con isto, que o Partido Socialista deixe paso, convoque as eleccións e os españois decidan se queren seguir sendo gobernados por un partido que non goberna España, que o único que está preocupado é por tapar a súa corrupción e polo sálvese quen poda.